legislatura xa ten todos os cartuchos que soltou na campaña electoral esgotados. Ni PEMEX, ni austeridade, ni solvencia, ni nada. Que lle quedan do que prometeron nas eleccións autonómicas? Nada. Non lle queda nada máis que facer multiplicar os esforzos en propaganda e publicidade. Porque seguramente a poboación o que pasa é que non entende de economía como o señor Puig. Si entendera, vería que estamos ben. E non iría aos bancos de alimentos a coller comida, e non se iría das súas casas por a súa propia vontade, pero nos echamos desafiuzamentos porque somos moi agudos. Que no terceiro trimestre de 2014 aumentaron, con respecto a 2013 ainda, os desafiuzamentos. 268 só por non poder pagar o aluguer. Creo que esa xente non abriu a página do periódico digital 5 días e verían que o pago de intereses baixou porque temos a prima de riesgo baixa, porque quen fixa a prima de riesgo, evidentemente, son entidades que buscan o políticas sociais e que beneficien a clase baixa, claro. Evidentemente que a prima de riesgo vai ben. E se baixan máis os salarios, ainda irá mellor a prima de riesgo. Pero hai xente que vai aos bancos de alimentos, cada vez máis. Sí, hai xente que non pode pagar o aluguer porque non ten ingresos. Sí, hai xente que se ten que ir á rúa porque non hai políticas de vivenda efectivas. Sí, sigue habendo. E virán aquí e dirán que a política de vivenda da Xunta de Galicia e de protección do dereito á vivenda das persoas é magnífica. E entón, como é posible que neste país, no terceiro trimestre, houves en total 439 desafiuzamentos? Cando xa fai moito tempo que se fixo a lei hipotecaria nova que iba a resolver todos os problemas. É dicir, só teñen o recurso á manipulación e á mentira, porque vostedes non veñen aquí ni siquiera recoñecen o que é a realidade da situación. Porque hai cousas que pode ser que non se xan súa achacables á Xunta de Galicia, pode ser, pero que vostedes non poden vir aquí e negar a realidade, porque aí fora siga habendo eses problemas aos que facía mención. Ben, en estes orzamentos son coherentes co modelo do Partido Popular. Coherentes co modelo do Partido Popular, que son a grandes rasgos, priorizar a mobilidade por estrada e o transporte individual. Fían toda a política de mobilidade a facer vías de alta capacidade. E vostedes non o negan. É moi lexítimo, din. A nosa aspiración é que todos os galegos teñan unha vía de alta capacidade a menos de 15 minutos. E a mí me parece perfecto. Pero entón non veñan aquí a falar de mobilidade sostible, porque ese modelo é todo menos de mobilidade sostible. Priorizan a alta velocidade no tren frente a unha vertebración do país mediante a conexión entre cidades, vilas, cun tren convencional con frecuencia e calidad de servicio. Como é posible que neste país non haxa tren de cercanías nin en Ferrol, Coruña, nin en Pontevedra, Vigo? Como é posible, si ninguén do Partido Popular se atreve a decir que non é malo o tren de cercanías, pero non o hai, e non o hai por algo, porque vostedes prefieren darlle negocio ás empresas de construcción de infraestructuras, que llevan moito tempo facendo moito negocio gracias ás súas políticas. Eso sí, austeridade por servicios sociais. Pas infraestructuras non hai austeridade. Aquí xa se dixo, autovía da Costa da Morte. Vai a explicarle o coste de oportunidade de facer unha autovía de 27 km por máis de 600 millóns de euros. Eso sí que non é austeridade. Vostedes siguen en este aspecto sin aplicar austeridade. A vivenda. Ben, vostedes tamén, non o negan, priorizan a vivenda como un negocio e non como un dereito. Porque aquí hai as contradiccións evidentes de que hai xente que ten vivendas, que ten baixos e que ten que facer negocio con eles e que baixen os precios e que sea máis accesible e malo para o seu negocio. Ben, pois vostedes son coherentes tamén con ese principio de considerar a vivenda como un negocio. Como xa decía antes, siguen os desafiuzamentos, hai pouca rehabilitación, e, por suposto, moitas maiores transferencias dos propiedades privados para a xente. O convenio da Xunta Estado para a execución do plan de vivenda 2013-2016, que chegou con 20 meses de retraso, 20 meses de retraso, é unha mostra paradigmática da política de vivenda do goberno Feijóo, de renuncia total a intervención pública no mercado da vivenda. Unha vez que estudiamos este plan, os datos son concluintes. A Xunta de Galicia só aporta 4,6 millóns dirixidos a un único programa, o cal representa só 11,66% do total do plan. O Goberno Central aporta 35 millóns de euros, dos cales 5,1 destínanse a subvencionar a xente dos edificios. Se puidéramos ensinar aquí unhas tábuas comparativas con outras comunidades autónomas e o esforzo que fai a Xunta de Vivenda, quedaría moi claro que para a Xunta o dereito á vivenda non é unha prioridade.
E, ademais, falan vostedes, analizando a conta xeral, de que xusto en vivenda, a execución das partidas do ano 2013 deixan moitísimo que desexar. Xa non é que os orzamentos sexan cativos e non vayan a máis, é que a execución dos orzamentos tamén é penosa. Os datos falan, outro día ainda botaron unha familia a rúa na Coruña, en Elviña, para a construcción dunha plan cunha naturaleza especulativa nunha cidade onde hai 19.000 pisos baleiros. Votaron unha familia por non querer modificar ese plan nun ámbito moi pequeniño, cando xa modificaran ese plan dúas veces para favorecer aos promotores, entre eles a Xunta de Galicia. A execución, como decía, o Instituto Galego de Vivenda Solo, según os datos da conta xeral 2013, foi do 48,4%, o programa de acceso á vivenda do 38,8%, de 43 millóns de euros executáronse 16, e o de fomento da rehabilitación da vivenda, un 23,7%, de 36 millóns de euros executáronse 8,5%. Vostedes, ademais, non renuncian á súa coherencia e apostan na Lei do Solo tamén por seguir a expansión. Vostedes en infraestructuras e en ordenación do territorio que lles falla e que non chega a recuperación que din vostedes que chega. Porque se chegara a recuperación e os orzamentos públicos volveran a medrar, vostedes volvían á mesma política: infraestructuras viarias para o transporte público individual e expansión das cidades sin límite, degradando espacios con alto valor agronómico, paisaxístico, natural, etc. A Lei do Solo é o paradigma dese modelo da burbulla que inflaron e cuyo estoupido provocou os efectos que provocou. A vostedes non lles debe de preocupar o resultado dese estoupido da burbulla. A conservación da biodiversidade neste país tampouco é prioritaria para o Partido Popular. Tantos orzamentos que un continuo descenso destas partidas como plan director de Rede Natura demostran que é unha molestia. É unha molestia, según o Partido Popular, para o desenvolvemento económico do rural. Claro, é que coa desprotección do rural que houve en Galicia, houve un gran desenvolvemento do rural. Ca gran preocupación que houve nos gobernos do Partido Popular pola protección do medio rural, sí que se conseguiu un medio rural vivo e que rejuvenece por... E nos díganos, sobre todo o señor Rodríguez, que nos vivimos nun mundo, somos unhos idealistas, sino iso que defendemos é un modelo mayoritario en Europa. Incluso gobernos de dereitas en Europa defenden o que estamos defendéndonos aquí, e aquí nos tachan de antisistema. De Sogama xa se dixo, de Sogama devolvanlle o dinheiro indebidamente cobrado aos concellos. Vostedes, a única línea vermella que non traspasan son os beneficios de gas natural fenosa, e todos os cambios que fan en Sogama é para que non lle coste un euro a gas natural fenosa. É moi fácil traspasar os costes aos concellos cando e como eu quero, pero sigue sendo un sistema ecolóxicamente irracional, ineficiente, que non reduce, que non reutiliza, que non composta e que é causante de moitos gases de efecto invernadeiro. Hai un informe da Unión Europea para o período 2012-2016, Programa de Estabilidade, que di que unha aplicación plena da legislación existente, incluso o Plan de Residuos de Galicia, podería crear no Estado español 54.000 postos de traballo, aumentar o volumen de negocios anual do sector de residuos en aproximadamente 5.700 millóns de euros, e reducindo ao mesmo tempo as emisións globales directas e indirectas de gases de efecto invernadero en 3,5 puntos porcentuales, ata o 6,1% en 2020. Pero é que aquí o negocio de gas natural é queimar lixo, e canto máis queime, máis negocio, e ese é a clave da cuestión. Vostedes de parvos non teñen nada, iso non fai falta ter un máster. É moi sinxelo: reducir, reutilizar, compostar e a última fracción incinerar. Pero vostedes queren queimar para darlle máis negocio a gas natural fenosa. E por último, temas que para o Partido Popular non existen nos orzamentos, non existen as políticas, son o cambio climático, a dependencia energética, as emisións contaminantes. Eso para o Partido Popular non son problemas. As nosas enmendas van no sentido de cambiar a vivenda como dereito, o transporte público e colectivo, outro sistema de xestión de residuos para a súa descentralización, o saneamento das rías, máis inversión en conservación e posta en valor dos espacios naturais, conservación da biodiversidade, porque nos creemos que isto é incluso unha oportunidade para o desenvolvemento de Galicia, e, é dicir, un modelo
radicalmente distinto o que ven aplicando o Partido Popular con estes orzamentos. Nada máis e moi